Nos primeiros temas vimos que o Estado intervén na economía provendo bens e servizos, mercando factores productivos cos que realizar eses bens e servizos, pois cobrando impostos aos outros asentes económicos e tamén pois prestándoles diñeiro de alguma maneira, é dicir, dándolles subvencións ou dándolles transferencias ou dándolles subsidios a outros asentes. Aínda que a actuación do Estado na economía é máis ampla e máis complexa, esta lista de momento é suficiente. Neste tema imos ver de onde saca o Estado os seus ingresos, é dicir, os cartos necesarios para realizar a súa actuación, e onde os mete, é dicir, que fai con eles, a que os adica os gastos públicos. No sector público existe o principio de que os ingresos previstos deben de ser exactamente igual aos gastos previstos para un período anual. Para isto faise un orzamento. Un orzamento é un documento no que se explica onde se van gastar os cartos públicos e de onde van prover eses ingresos. Aínda que no orzamento os gastos e os ingresos son iguais, durante a execución do orzamento prodúcense desviacións e entón poden surgir varias situacións, pois que ao final, mentre se executa ese orzamento, é dicir, mentre estamos gastando e ingresando, pois suceda que o saldo final dé como resultado que os ingresos públicos son maiores que os gastos públicos para ese período e entón teremos o que se chama un superávit presupuestario, superávit orzamentario. Ou podese dar a situación contraria, é dicir, que durante ese período de tempo os gastos públicos sean maiores que os ingresos públicos, co cal teremos un déficit orzamentario. A principal razón pola que se producen os superávits e os déficits orzamentarios é porque, mentre os gastos nun período de tempo, é dicir, os gastos orzamentados son limitativos, é dicir, se eu teño un orzamento, se eu son un sector público, unha parte do sector público teño un orzamento para gastar 1.000 euros durante o ano que ven, pois existe un límite, é dicir, podo gastar como máximo eses 1.000 euros, agás que se den condicións excepcionais, pero os ingresos son estimativos. É dicir, para cubrir eses 1.000 euros de gasto, eu debería ter de alguna forma garantidos 1.000 euros de ingresos. Pero isto non sempre se pode dar, porque resulta que os ingresos son unha estimación do que pode suceder, entre outras cousas, porque dependen da cobranza de impostos. E os impostos dependen, en gran medida, da actividade económica que se den no resto dos asentes. Expliquemos isto. Vale, se eu teño 1.000 euros para gastar e digo que eses 1.000 euros vou non sacar pois de un imposto que lle vou cobrar a un señor determinado, vale? O que de alguna forma non teño garantido é que ese señor vai gañar a cantidade suficiente como para que os ingresos cheguen a eses 1.000 euros que eu necesito. E pode suceder o contrario, é dicir, que este señor gaña unha cantidade maior do que eu tiña previsto e que entón en impostos lle cobren máis de 1.000 euros, co cal terei, pois, por exemplo, un superávit orzamentario. Un dos ingresos, expliquemos isto con outro exemplo, un dos ingresos do Estado é a recadación polo imposto de sociedades. Este imposto é o que pagan as empresas polos beneficios que obteñen. O Goberno de España estimou que para o ano 2015 ingresaría máis de 23.500 millóns de euros por este imposto. Ao final, a recaudación do ano 2015 foi 3.000 millóns de euros menos. É dicir, neste caso, faltanos 3.000 millóns para cubrir todos os gastos que nos dixemos que íbamos a ter. Como existen estas desviacións, prodúcense, como dixemos, superávits ou déficits orzamentarios e, como vemos, vale, nesta gráfica, este equilibrio orzamentario, é dicir, un equilibrio orzamentario, é dicir, que os gastos sean igual que os ingresos, no caso da execución orzamentaria non se dá nunca. É dicir, nunca na práctica calculou tamén o sector público e calculou exactamente os gastos que podía ter en función dos ingresos que realmente tivo.